Máis de 500 persoas, na súa maioría residentes no coñecido como Barrio do Mariño, pero tamén turistas e veciños en xeral, quixeron participar á última hora da tarde de onte na movilización convocada por eles mesmos para reclamar un semáforo e un paso de peóns para a zona. Trátase dunha solicitude de vello, que por unha ou outra razón a día de hoxe aínda non foi atendida. A marcha, que transcorreu tranquila e sen incidente algún, estaba encabezada por unha pancarta na que podía lerse seguridade vial para que todos os veciños crucen sen perigo. Partiu da propia estrada C550 para percorrer posteriormente boa parte do casco urbano e regresar de novo ao punto de inicio. Os organizadores destacaron a alta participación e tiveron críticas tamén para o executivo local, que nin se personou na protesta nin tampouco enviou a policía local nin a ningún membro de protección civil, tal e como se comprometera anteriormente. Aínda así, a protesta xa tivo os seus efectos, e resulta que ningún día tardou a Consellería de Infraestructuras e Mobilidade en dar resposta aos veciños e autorizar ao Concello de Portodosón para a instalación dun paso de peóns regulado cun semáforo na zona. Aínda que tarde, a Xunta, a través da Axencia Galega de Infraestructuras, con esta autorización, pretende atender a demanda dos residentes, que dende hai anos viñan reclamando a instalación dun paso de peóns, que garantira a súa seguridade, xa que se trata dunha zona de escasa visibilidade.